O primeiro mes de estarmos no ayuntamiento houve unha festa. Puxeron unhas mesas na plaza, isto por a tarde, unha tarde. Ai, Dios mío, a celebración era para celebralo. Non era para celebralo, pero bueno, despois de aguantar un mes, había que aguantar outro e aguantar outro. E a contestación da Asamblea Cívica e Pacífica, o alcalde responde denunciando e pedindolle ao gobernador civil que mande a Guardia Civil para desaloxar. Por que a Guardia Civil houbo denuncias previamente? Como foi ese proceso? Había moita efervescencia no que era a Asamblea de Veciños na adopción de acordos, posto que o goberno municipal non aparecía e se negaba a entablar un diálogo cos veciños, pois os pasos da Asamblea eran increscendo, non? A primeira pancarta que puxemos no balcón do Concello dicía salvar o río e salvar o futuro de Allariz. Ao cabo dunhos días retiramos aquela pancarta e xa puxemos outro que era alcalde ou razonas ou non pasas, non? E co transcurso dos días e ver que o alcalde se negaba a cualquier tipo de diálogo ca Asamblea de Veciños, entonces, e despois de haber mandado a Guardia Civil para intentar un desaloxo, esta agresión hacia os veciños levou a Asamblea a tomar a decisión de cambiar a pancarta e poñer al alcalde dimisión. Cando había algún problema, botaban 3 bombas, entonces a xente xa sabía que tiña que acercarse ao Concello. E claro, acercámonos ao Concello, estábamos rodeados nunha compañía de guardias civiles. O sea que había máis de 100 guardias civiles. Isto ocorreu unha vez, 2 ou 3. Eu teño ese recordo, no? de escoitar as botas dos antidisturbio, o sonido baixando por o Portelo e por aquí por a Fonteiriña. E nós con uns nervios e casi chorando, no? Subindo arriba, aí veñen, e tal, e baixar. Eu chegaba ali, a min ver a Guardia Civil e iso todo, a min dábame... Ca outra xente non, porque non íbamos facer cousa mala ninguna. Se nos tiñan que levar á cárcel, que nos levaran, nós íbamos. Desde logo tiñamos que apoiar aquí, o pueblo era noso, o Concello é noso, e tiñamos que apoiar ao Concello. Aquí se ve, o povo está en pé, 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 aquí se ve. Medo? Non. Eu medo solamente tuve no día dos antidisturbios, que eu tiña un sobrinho de 6 anos e tivemos que quitar aos nenos todos por unha ventana porque tiñamos medo que nos botaran uns botes de fumo ou cualquier cousa, pero medo ningún. E viñan os desalojos, pois me tocaba vivilo arriba, no salón de actos, e estaba pois con todas as señoras maiores, e bueno, ali arriesgaban incluso pois a saúde, porque podían levar golpes, estábamos todos aglomerados, e estaban, bueno, pois chorando, era impresionante, verdad? A mí me impresionou moitísimo. A Guardia Civil viña a ver se collíamos medo e se nos botábamos para fora. Pero como iso non ocurría, desistían e marchaban. Eu supoño que o gobernador civil non lle daba orden de desaloxo. La actuación de los encerrados se ha visto desfavorecida en todo momento por la pasividad inexplicable e intolerable del gobernador civil de Orense. Se me exigía, no sé cómo llamarlo, pero podríamos utilizar como lenguaje común, mayor contundencia. No sé lo que quiere decir mayor contundencia, o sí lo sé, pero a mí no me parecía apropiado. Es decir, ni creo que era ni el lugar ni el conflicto apropiado para aplicar lo que se me exigía o se me pedía. Un famoso sargento da Guardia Civil que estaba naquele momento, o cual a Llarí lle ten que agradecer moito a ese señor, se non nos hubieran zurrado, porque ele veía que era injusto, que
que nos votaran. Estaba todo preparado para o desaloxo, entonces eu a ver que efectivamente iba a se levar a cabo, e dentro do Ayuntamiento había moitas persoas, nenos, maiores, todo, e moita xente, eso podía ser peligroso e podía pasar calquera cousa aí no desaloxo. Nun momento, pois, baixei a falar co anterior alcalde ao seu domicilio e dixenlle que iba a levarse a cabo tal desaloxo e que o responsable, polo menos moralmente, se pasaba algo, iba a ser ele. Non me demostrou que era mal home cando lle fun pedir unha cousa nun momento crítico e o home accedeu e dixo que non quería o desalojo, que para min era a cousa máis grave que podía haber sucedido. Que pasou o 8 de novembro, non? Falando de guardias civís, de visitas do alcalde e tal, ese día que aparece, que foi despois, bueno, referencia, non? Na historia tamén, non? O día 8 de novembro foi o día en que o alcalde veu aquí o Concello e foi desaloxado o seu despacho, non? Eso é unha realidade. Vamos a ver un pacto, Tú firmas as nóminas, damos 10 minutos ou 15 minutos, estás tú solo. Pero logo basta, enteras. Sí, así de claro. Así de claro. ¿Qué pasa, marchando, Valerón? A ver. Sí, non voy a sacar a nadie, entendes? Exactamente algo así. Un cuarto de hora, dache tempo a firmar este caballero. A ese caballero, un cuarto de hora, faiche falta para... Non deixen de payasadas, hombre, fai o favor de firmar as nóminas. Deixamos 10 minutos ou un cuarto de hora. No pueden pasar, ¿eh? Bueno, eu creo que, contra todo o que se poda dicir, as eleccións municipales non se celebraron todavía. Logo eu sigo sendo alcalde, vamos. Eso non ten lugar a duda. Los vecinos le daban un plazo de 15 minutos. ¿Qué piensa hacer usted? No me voy. Venga, que se acabou. Imaginadevos a situación cuando un pobo inteiro, Fuenteovejuna, había ali centos de persoas, entra este señor firmar e de repente, cando ti levas 80 ou 90, 100 días ali pechado, sufrindo, chorando, frío, a punto de que nos pegaran, e de repente que diga este tipo que dixo que yo daqui non me muevo. Pois imagínate a situación. Quero dicir que o civilizado que este pueblo saliu da maneira que saliu, porque en outro lado non creo que salía polo balcón, evidentemente. Quieto. Sí, sí. Que lle parece esta reacción dos veciños? Que lle parece esta reacción dos veciños? Pois, de ter un pouco de mal humor, de non ter un pouco de ter un pouquiño de, que lle vou dicir, de non ter sensibilidade, de non ter sensibilidade. É moi injusto caracterizar todo o conflito de Allariz polo que pasou ese día en apenas media hora, non?
porque todo o conflito de Allariz foi un conflito cívico